E, por último, teríamos as funcións lóxicas anidadas con un si. Cando eu quero que Excel me devolva un resultado que non sexa verdadeiro ou falso, é dicir, que sexa distinto a esos dous, teño que utilizar as funcións lóxicas anidadas con un si. Vamos a velo co exemplo. Aquí teño unha matriz con nomes, sexo, idades, e o que me di é se é muller maior de 50 ten revisión co xinecólogo, se é home maior de 50 ten revisión co urólogo e se non cumpre ningunha destas condicións non ten revisión. Entonces, vale, empezamos igual a, primeiro lle poñemos un sí, entonces abrimos paréntesis e aquí non a proba lóxica, vale, poríamos un i, vale, porque nos dice que si é muller é maior de 50, vale, igual que si é home é maior de 50. Entón, a función que temos que utilizar, vale, porque queremos que se cumpren, vale, as dúas condicións nos devolva xinecólogo ou urólogo, por exemplo, entón temos que utilizar a función si. Cal é o primeiro valor lóxico? Vale, que isto de aquí sexa igual a muller. Cal é o segundo valor lóxico? Que isto sexa igual a 50. Vale. Entonces, esta sería a proba lóxica. A proba lóxica da función si, vale, é un i. Que nos dice ese i? Que a idade ten que ser 50 e o sexo ten que ser muller. Entonces, punto e coma, cal é o valor que me vai a devolver si é verdadeiro? É dicir, si se cumple que esa persoa ten un sexo feminino, é dicir, é muller, e a idade é 50. Xinecólogo. Vale? Que valor nos vai a devolver, vale, no caso de que sexa falso? Aquí me siguen quedando dúas posibilidades. Me sigue quedando a posibilidade de que me devolva urólogo e que me devolva non revisión. Vale? Co cal, que teño que facer aquí? Meterlle outra función si, vale? O que é un si anidado. Recordade que isto xa o vimos anteriormente. Lle metemos un si anidado. E na proba lóxica lle poñemos unha función i, vale? Porque se é home é maior de 50, vale? Entón, para que se cumplan as dúas condicións. Cal é o valor lóxico 1? Que esta cela sexa igual a home e que a idade sexa maior de 50. Pechamos, aquí hai un erro que non é igual que é maior. Pechamos a función i, vale? E xa temos a proba lóxica da función si que está aquí. Cal é o valor que me ten que devolver no caso de que a proba lóxica se cumpla? Urólogo. Que valor me ten que devolver no caso de que a proba lóxica non se cumpla? É dicir, no caso de que o caso de que non sexa home maior de 50, pois aquí xa só quedaría unha posibilidade, que é a de non revisión. Pechamos o paréntesis de si, dese si, e nos falta
un paréntesis. Nos falta un punto y coma. Y nos falta un paréntesis. Vamos a ver. En fórmulas tan longas a veces no atopamos aquí está. Nos faltaba un punto y coma y ahora ya está.